segundo punto que tedes que ter en conta é a fauna da zona. A bichería, vamos. Tranquilos. Non se teñen noticias de grandes animales, a maioría son pequenos mamíferos. O porconexo é un animal moi común nos montes galegos e vive en porconexeiras como esta. Non é difícil encontralos, pero non é tan fácil cazalos. O cazador ten que ser feliz e no momento de ataque preciso, moi preciso e mortal. Nunha situación extrema como a nosa de supervivencia é moi importante camuflarse co entorno. Por eso... Pois estes dous chavales que facían isto de Guardia Civil chámanse Emilio e Raúl e son dunha orquesta galega, Orquesta Alarma. Están aquí no platón, un aplauso para eles. Da Orquesta Alarma. Orquesta Alarma, a mesma. Moito conozco eu a Orquesta Alarma, Unha cousa É a loca. primeira vez que escoito falar da Orquesta Alarma. Por eso estamos facendo cousas... Facendo promoción. Cousas diferentes. Vos tocades na orquesta? Sí. Ti que tocas? Eu nada, eu canto. Tú cantas. Faltanme algo, estou raro, estou raro. E el que toca? Saxofón. O que me deixen. Nós temos un saxofonista tamén, nós temos unha orquesta que son todos músicos, velos aí, son todos músicos, menos o batería que é portugués. Portugués. A batería portuguesa aí o temos. A ver como é isto. Vos tocades nunha orquesta. Sí. E como se vos ocurre facer isto da Guardia Civil? Pois sabes que é obligado que todo o que sale na televisión que ten éxito, pois para... De que falas? De Waka Waka de tráfico, eso, vale, por vale. supuesto. Waka waka. Pois Vamos de verde, quitamos puntos, se non conduce pode que perda sordos de xentos. Se estás de alcohol, se estás sol, pode que vayas preso, sancionado por todo, non se somer de verde, vai parando e que non ve la luz, porque isto é tráfico. Bueno, xa está ben de cachondeo ca Guardia Civil, Dime. Pois nada, que todo o que ten éxito na televisión ou calquera outro ámbito, as orquestas estamos un pouco obligadas. Unha orquesta boa ten que facer parodias. Porque vos no palco facedes tamén de Guardia Civil. Si, facemos un espectáculo e como ten moi boa aceptación en vivo, pois quixemos facer unha prolongación en internet que está moi de moda. Xe ben, pa que vamos? Compramos dous traxes que é máis barato que comprar todo o lucerío da Panorama. Eso é máis, aparte de comprar dos grupos electrógenos, por lo menos. Se non fúndelos. Hai un vídeo que me gustou moito que é aquí do amigo baixando do camión patrulla. A xente non o sabe, pero é un especialista. Sí, É un especialista. pero vámoslo ver, como se desplaza no camión. Meted este vídeo onde vemos a axilidade que ten este Guardia Civil. Mirade, pai. Como el equipo A. E ahora vemos como se baixa con que chulería, mira. Para que velocidade! O mellor de todo eso é que para facer unha caída continua houve que facelo 10 veces. Si, el non contaba que, claro, a velocidade directamente da furgoneta, directamente... É un home entregado, El non fala nunca. Non ves que non... Non ten nada que dicir. Sin palabras, un hombre sin A palabras. ver, pero vos subides ao escenario e entre canción e canción facedes sketch da Guardia Civil. No, facemos nun momento puntual. Sabemos todos que para ir á festa hai que bailar, a xente que vai á festa quere bailar, que é de pouco rollo, hoxe en día queren pouco rollo, pero a nos... Sobre todo as vellas, que bailan as vellas xuntas, as dúas. Sí, mete unhas tetas por debaixo, outra por riba. Eso vino na festa, fan palanca e poñense a bailar. No. É verdade ou non? É moi boa xente, son moi boa xente. E na sesión vermú, sempre adiante do palco, un borracho e unha nena vestida da primeira comunión, os dous. El baile del suasua, sí ou non? Vos facedes sesión vermú? Soñamos moito con esas cousas. Facemos sesión vermú, pero non tomamos vermús. Non, o vermú non se pode tomar. E agora, claro, a orquesta xa é máis conocida, porque fixestes vídeos en internet, colgastes aí vídeos. Si, agora as mulleres botanse a nós. Seguro. Por primeira vez na vida. Sí, e el tamén. A él tamén.
Porque ele engaña, mide un 60. Falador, o cabrón, Ainda lle vou ter que dar, Vamos ver outro vídeo de isto, chamase Jacinto Finisterre. Benavente no por mi madre. No, porque Benavente era o... Benavente, poeta. Vamos ver outro vídeo de Jacinto Finisterre, mirad pai. Apaga o vehículo, por favor. Estamos facendo un control de tráfico, unha cousa sencilla. Ten un bo coche usted, Sí, comprei yo a un coleccionista. Saiume perfecto, nunca un problema mo deu. Non mo ralle, por favor. Jacinto, eu con mirar esta antena xa sei que non está ben. Así non colle nin a gallega, nin colle nada. Vai encendendo o intermitente. Ahora sí, ahora no. Ahora sí, ahora no. Intermitente fastidiado. Bueno, compañeiro, pola sombra, ahora sí que vas ter que facer números, Con colaboracións especiales, De Jorge Mira. Temos a Manolo Planas no novo episodio que sale... Boxeador. Boxeador, daba uns paus, mi madre querida. Hostias. Sí. Da entre paus e... Por deseo moita sorte, a xente te move, non? Con cachondeo, con humor, non? Como debe ser. Estupendo. Pois moito éxito para a orquesta Alarma. Despois non me metades comigo cando me meto con vos, se facedes algunha cousa por aí. Seguir disfrutando, vale? Igualmente. Un aplauso grande para a orquesta Alarma.